A pesar da pandemia, Ribadumia mantén o 8 de marzo como un día sinalado no seu calendario. Os multitudinarios actos de noutrora mudaron neste 2021 por un máis sinxelo, o aire libre e cun aforo limitado. Este ano, a encargada de ler o manifesto deste Día da Muller foi Rosa, unha veciña da localidade que, tras a súa intervención, non disimulaba a súa ledicia. Síntome ben, só lo sinto en algunhas cousas que é a primeira vez que leo en galego, que me custou traballo, pero bueno, rompín por donde fora. Preguntándolle pola importancia desta data, Rosa indicábanos que aínda queda moito traballo por facer no camiño cara á plena igualdade. Todavía hai moito machista, e son tanto machistas para as mulleres deles como para outras. E iso non debía de ser. Eses abusos non debía de habelos. Rosa foi seleccionada ao azar para a lectura do manifesto. Ela tamén participou nun vídeo impulsado polo Concello para conmemorar este 8M. Saíron das distintas parroquias do Concello unha serie de mulleres e o que se quere, sobre todo esa exposición pública en tempos de pandemia que temos as mulleres ou que teñen as mulleres de cara á sociedade. Ese é un pouco o espírito, digamos, deste vídeo, non? Aquí hai enfermeiras, hai persoas que están ao frente de cada un dos negocios. Porque male a pandemia dio alcalde, a loita pola igualdade debe continuar. Traballar, loitar para que este desaxuste importante que hai na sociedade entre homes e mulleres, que cada unha das persoas, das administracións, podamos poñer o noso grandaría, eu creo que é algo moi importante. Os actos deste 8M completáronse con actividades específicas a prol da igualdade entre o alumnado do CPI Xulia Becerra Malvar e do CRA de Ribadumia.